Hola, boa tarde. Hai alguén por aí? Escúitaseme? Xa está, pois, verdadeiros. Pero está falando? Estás conectado. Hola, hai alguén aí? Peza, Jacoeira. Boa tarde, son Teresa Ríos. Estou aquí con o meu fillo Alex, que vai ser o apoio logístico e vai ser o que me vai poñer algo de música. O primeiro de todo, quero agradecer a Nova Poesía Guitírica e a Vilares Lareira de Soños por convidarme a poñer o remate final a esta iniciativa que tanto... Primeiro de todo, quero agradecer... que esta iniciativa que, bueno, que tantos gusto nos dou, porque estábamos todos esperando impacientes que chegara o sábado para conectarnos, unha cita ineludible ca Nova Poesía para disfrutar das novas creacións de creadores que, bueno, que viñan a presentar os seus libros, non? Eu debo confesar que algúns xa os había lido, como pode ser o caso de, pois, o Iván Van de Vento, da miña querida amiga Hortensia, ou a novela de Luz de Arriba, A guerra era contra nós, de Carlos da Aira, porque, bueno, normalmente, pois, suelo ler poesía máis novela, pero foi unha sorpresa moi grata, pois, descubrir outros autores, como pode ser, pois, por exemplo, Pangalaica, de Xurxo Souto, ou a Rúa das Aves, bueno, desde o minuto 1, que Lareira de Soños, da man de Paz Veres, pois xa nos dixo máis ou menos por onde iban ir as presentacións, Pero un momento que me dicen que está mirando ao lado. Perdoade. Aí está. Perdoade, bueno, hola, ahora sí que xa miro os comentarios, os podo saudar, os que estades aí. Míreseme tumbada, bueno, que tiña ganas de tomarme un respiro. Bueno, o que iba dicindo, que Lareira de Soños, que Paz Veres nos presentou o seu macondo particular, non? Que podemos trasladar a calquer vila galega, xa nos dixo por onde iban ir os tiros, non? Que iban a vir, pois, xente que nos iba a abrir as portas da súa casa e comentarnos pois, os seus libros, non? Eso, pois, é unha sorte para nós estar aquí comodamente sentados na casa e, pois, eso, entrar nos seus fogares e disfrutar das súas creacións, non? Bueno, quero darvos os parabéns pola iniciativa e, bueno, que para min é unha responsabilidade moi grande pechar este ciclo de presentacións. Agardo que, bueno, que este a altura que o faga ben. Para entrar un pouquiño en materia, vamos a poñer un temiño de música para que vayamos perdendo así un pouquiño o seu e logo xa continuo ca presentación. Alex? Hola, que tal? Eu son Alex Arnoso, son fillo de Teresa. Son un dos membros de Son da Rúa, un grupo de rap galego. Somos de Pontareas. E agora vou a poñer unha canción do noso último disco. Bueno, temos o disco por aquí. Igual se mira ao revés, pero temos por aquí o disco tamén en formato físico. Chamase Eterno Combate, por se alguén o quere mercar. Está disponible en multitud de páxinas de internet, en un montón de tendas físicas tamén. Esta canción non é exactamente rap, é unha cousa así, unha fusión aí, unha balada rap, un experimento aí. Pero bueno, espero que vos guste. Isto é así. Vivo encerrado no meu destino, vaguas desfilan polo meu sino. Nunca teño palabras para describilo. Sinto a humidade sobre os teus beizos, están extrañando o sabor dos beijos que me deixaches probar e agora non deixo.
que ninguns outros me rouben a esencia. Non podo superar a túa ausencia. Só nos meus soños logro recordar un pouco da túa presencia. Soudoleando non pasan as horas, volto contigo, non quero irme fora. Quero sentir como todo mellora. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que esa chega xa seu fin. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que esa chega xa seu fin. Sinto por dentro, cando me concentro, ela pode darme alento. Ten esa raiva dos mares, de peche coa forza do vento. Séculos escuros prolongan ao longo do tempo. Francha estrela, se estou lonxe dela xuro que rebento. Lento, sempre facendo as feiras, tento de ser con maña de costureira. Fortes redes para percorrer a anteira, limpala de eucaliptos e plantar carballeiras. Que a mire, que suspire, que cale cando a quen afire. Quixeron alocharme vela máis luito para non me tire, para que non mire dándome as costas. Non vou apostar e se podo perder a posta. Nada falla, dame falla para seguir na batalla. Saio da calma da miña alma, xa noto como se laia. Alteran teu ser, emporcan túas praias. Eu digo largo, fillos bastardos de Gaia. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que esa chega xa seu fin. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que esa chega xa seu fin. Bueno, e despois deste bocadiño de música, que vamos a seguir ca presentación, eu estou enamorada desta canción, non é porque sea o meu fillo un dos cantantes, bueno, a guitarra final tamén é del, senón, bueno, eu escoito en bucle, senón porque me parece unha canción moi bonita. Bueno, vamos a comenzar coa presentación. Eu quero salientar, antes de nada, a importancia das agrupacións de poesía de base. E quero dicir honestamente que se non fora por elas eu non estaría aquí hoxe presentando o primeiro libro meu, non sei se o poño ben, porque, bueno, eu escribía, pero guardaba todo nunha gaveta, nunca tiña, digamos, ese pulo de darlle vía. E un día, pois, miren nova poesía galega Ceide, do meu amigo Óscar de Souto, que lle quero mandar aquí un saúdo. Bueno, pois empecé aí a colgar os meus primeiros poemas, non? Pois a xente, pois uns dabanlle me gusta, outros empezaron a facer comentarios e fun collendo confianza. A raíz deso, pois bueno, pois tamén contactei con Nova Poesía Guitírica e tamén o mesmo, pois empecé a colgar os meus poemas, non? Moncho Bouzas, que quero mandar tamén unha aperta desde aquí, unha pronta recuperación, que sei que está moi ben agora na casa cos seus. Pois convidoume a participar na primeira, no número 0 da revista de Nova Poesía Guitírica.
pois pouquinho a pouco fun collendo confianza e dándolle valor ao meu traballo, non? Despois, despois de participar en varias iniciativas con eles, porque participei, por exemplo, pois, con un poema para salvar os frescos dos Vilares, logo nas Vilariñas, na revista Un tamén, fun facendo así cousiñas, non? E depois, cando fixemos en Rede Versos, que participamos, pois moitos poetas, conocemos un montón de xente que escribía tamén, houve unha persoa que foi Manuel González Prieto, que fixo digamos, como un convite para que calquera dos que estábamos a escoitar, pois mandáramos unha noite de lúa, non? Pois eu e outras compañeiras, como Emilia Martínez Fuentes, Anxo Boán, Moncho Gouzas, pois mandamos a nosa noite de lúa. E esa noite de lúa pois está aquí neste libro fantástico, que vos recomendo tamén, de Manuel González Prieto, que se chama As noites de lúa e o xogo dos espellos. É a miña publicación, digamos, en unha editorial, non? Bueno, pois a raíz deso eu tiña... eu este libro, no inicio, escribino para mandar a un certame literario. Normalmente non o suelo mandar, pero sírveme como, digamos, motivación. Porque normalmente pois poñen, pois, a veces é tema libre, pero a veces pois poñen pois sobre a infancia, pois sobre tal. A min gostame escribo todos os días sobre cousas que acontecen no día a día, non? Entonces, este libro, pois escribino, a verdade é que o escribí moi rápido, o que é o cerne da estrutura do libro, o que é digamos, o espiñazo, non? Necesitaba 300 versos e escribino. Escribín casi a escritura automática. Logo, despois, si me parei a traballalos e tal, non? Entón, este poemario sempre lle tuve así como, non sei, tiña aí como un cariño especial, non? E tiño aí como guardadiño como millo de semente, pero nunca me atrevía a dar o paso, non? Bueno, pois a raíz de publicar A noite de lúa, digo, bueno, pois, por que non? E mandei no 2 editoriais, non? Bueno, pois a editorial Urutau contestoume enseguida que lle gustara moito o poemario, que estaban dispostos a publicalo. Bueno, estou encantada de velo publicado coa editorial Urutau, porque eu estou moi comprometida ca igualdade de xénero, sen que eles, que aparte de publicar a xente nova, pois están moi comprometidos coa diversidade cultural e coa igualdade de xénero, e sobre todo coas mulleres. O 70% dos libros publicados na Urutau son escritos por mulleres. Bueno, entonces, digamos que estou moi contenta e máis contenta ainda de ser a Urutau a que publicou o meu libro, non? Bueno, pois entón mandeinlle o meu poemario a María Alado, poeta de Cee, da Costa da Morte, que xa coñecedes todas. Eu tamén son da Costa da Morte, da que, fai moito tempo que marchen daí. Estuve traballando primeiro en Cataluña e despois estuve desde fai 30 anos vivo en Pontareas, non? E ela díxome, encantoume o poemario, dalle pa diante que está moi ben, e xa che escribo unhas palabras. E bueno, sí que me iba a poñer dicir algo, sí, que lle parecer o poemario, pero que iba a escribir un limiar. Bueno, escribí un limiar precioso, que nunca, que estou moi agradecida, porque é un luxo ter unha madriña literaria como María Alado, aparte que unha persoa como María Alado, que a súa trayectoria é unha poeta como é, que dixera todo eso que dice, que destripara, digamos, o poemario en todas as súas vertentes, pois para min é un luxo impagable. Porque eu non tiña nin idea de como facer un poemario. Eu escribo poemas, pero non sabía como facelo, non? Como lectora, sei o que me gusta, pero como creadora, pois non tiña experiencia, non? Entonces eu quería facer algo que, non facer un poemario que fora pesado no sentido de que estase sempre a falar do mesmo tema, que si tuvera un fío, non? Pero que houbera algo que rompera, non? Entón, o que fixen foi o poemario que tiña xa montado, digamos, de inicio para mandar ao certame, engadirlle algúns poemas novos, funos colocando como a mí me gustaría como lectora que estuvera, non sei se acerten ou non,
pero fun facendo así, non? Entonces, pois, nada, saiu isto. O libro acaba de sair, porque, bueno, como quen dices, acaba de sair do forno, porque saiu o día 1 de febreiro. Entonces, pois, vou a recitar un par de poemiñas para entrar en materia, non? O primeiro poema que vou a recitar é un poema que me gusta moito. É un dos poucos que ten título no libro, que eu casi nunca lle poño títulos aos poemas. Entón, escribo non suele poñerlle títulos. Este primeiro foi o título e logo o poema. Tituleino Muller de pano negro, e vai un pouco para poñer, o sea, visualizar as mulleres galegas, non? Esas mulleres, as nosas aboas, as nosas nais, pois que levaban ese pano negro en señal de loito, que a maioría delas non estaban, o sea, como dicía Rosalía, non? Viúvas de vivos e de mortos. Non estaban, a maioría non tiñan o home morto, ou tiñan emigrado no mar, ou emigrado no seu, pois, noutros países, non? Alén do mar, ou, por exemplo, o meu pai foi para Suiza. Entonces quería, pois eso, visualizar como elas en súa idade, pois se fixeron cargo da familia, criar os fillos, e o fixeron moi dignamente, preservando a nosa lingua e preservando a nosa cultura, non? Que, a fin de contas, debémoslle, porque naquela época, pois, solo se podía falar castelán. Pois elas foron as que fixeron que a nosa cultura seguira adiante, non? Entón, vou a ler o primeiro, que se titula Muller de pano negro. Na retina prevalece esa silueta miúda de andar pase niño arrastrando os pés desde nena polos camiños da sede. Muller afouta, coa morriña acesa no lateso, e na cabeza un mulido para carrexar soiña o peso do mundo. Quero salientar tamén que a mí sempre me chamou a moita atención desde pequena a cantidad de pesos que carrexamos as mulleres. Bueno, digo en doble sentido, pero xa no sentido literal, non? Pesos sobre todo na cabeza, non? Eu recordo, por exemplo, pois na miña aldea que levaban pois feixes de erva, de verdura, aqueles cestos de bimbios cargados de espigas, unhas tinas de zinc que pesaban un mundo, solo as tinas, e despois encima lle poñían a roupa mollada encima. E mesmo recordo a miña nai levar toso na cabeza para as eguas, cortabas o toso para lle dar de comer ás eguas. E sempre me chamou moitísimo a atención esa maneira de carrexar pesos das mulleres, non? E de que o facían, ou as patelas de peixe, e que as facían sin as mans, quer dicir, guardaban o equilibrio con un mulido, poñían aquelas cantidades, aqueles pesos na cabeza e levaban guardando o equilibrio. Sempre me chamou moitísima atención. Bueno, agora vamos a facer outra parada musical e logo xa sigo coa presentación. Bueno, non estou respondendo aos comentarios, pero, bueno, si iso estou vendo, porque non estou moi acostumada a isto, faiseme, inda que as mulleres podemos estar en varias veces, en varias cousas a vez, a min isto das redes sociais faiseme un poquinho costa arriba, pero, bueno, si, estou pendente dos comentarios, gracias a todos por estar aí, e vamos coa peciña de música. Eso me presento. Vale. Bueno, a seguinte canción que vou a poñer tamén do noso novo disco. Chámase Éxodo. Fala do tema un tema moi candente aquí na nosa terra, que é o tema da emigración. Unha colaboración cunha rapaza de Santiago que chaman Navia Rivas, que ten unha voz preciosa. Este tema foi galardonado co premio público ao mellor videoclip do Festival de Cannes. O sea, se queredes ver o videoclip, buscades Son da Rúa Éxodo en YouTube e xa vos sale. Se non, se queredes só escuitalo, tamén está en Spotify e todas as plataformas. E, bueno, sona así. Amigos por extraño,
terra polo mar. Deixo en fin canto ben quero, quen puidera non deixar. Bueno, quería poñer este tema porque é un tema que me toca moi de cerca. Na miña escrita está moi presente a emigración porque, bueno, eu son a cuarta, o sea, vamos pola cuarta xeración de emigrantes. Emigrou meu avó, meu pai, eu. Bueno, pois
cando meu home máis eu estuvemos en Cataluña, decidimos vir aquí a formar unha familia, decidimos que íbamos a... Perdonade. Que nome. Cosas del directo. Perdonade. Que pasou, home? Bueno, un saludo a Fanny, que está aí mirándonos. Seguro que tamén se está emocionando desde desde Ámsterdam. Tranquila, muller. Isto non estaba previsto. Home, para sí. nada. Creo que todo o mundo sabe que non estaba visto. A ver, sigue, cando poidas. Bueno, pois non pasa que nada. eu máis o meu home, cando nos viñemos para aquí, para Galicia, pois íbamos a facer que os nosos fillos tuveran unha educación para non ir fora daqui. Pois non é posible porque Fanny está fora. Pois sinto. Entón, pois eu escribín un poema que me toca moi de cerca. En canto redoma un poquinho, pois vou a tratar de leelo. Pois eso, que esta canción fala da sangría, desa cantidad de mozos que se foron todos e que siguen marchando, super preparados e que teñen que deixar esta terra. Entonces, pois, quero ler este poema que dediquei a miña familia e que agardo que vos guste. E perdonade que me emocione. O poema di así: medrei na arela desa fantasma que como un suspiro na noite volvía a casa no Nadal. No seu ocaso, o arrepío a morte facía o vagoar por min, atrapados nun silencio pernicioso enguistado no tempo. Miro desguello esas mans que me arrolaron, tecendo unha rede ao meu carón, para rachar o rol para o que nacín e con aloumiño ceibarme nas as do vento. Abrigo no meu peito a esa nena que carrexaba unha maleta chea de recendo a mar, a pan de millo no leite acabado de muxir, a empanada de xoubas, a choiva, a todo aquilo que amornase o lateso na diáspora. Deítome na beleza íntima das palabras que agocho, no estoso dos soños prendidos no fondo da retina. Teño un meirado coberto de libros onde subo adornas que me afastan da dor e as angurias, deixando un ronsel de luces acesas no medio da cegueira. Gravo en imaxes esas aventuras nas que eu son a actriz principal, nas que son quen de mudar o ser que me habita e facerlle fronte con carrase a tolemia que me achega ao abismo. Escribo na lengua que mamei e que esmorece a espera de berrar en terra liberada, por todos que choran por volver a ollar os tosos asiña. Carreso esa espiña cravada nos miolos, cos recordos que teño soterrados onde non quero pescudar, os que me fan recuar cando case os apreso. Fanny, sinto que non quería facerche pasar un mal rato. Bueno, pois isto, digamos, como vai o meu libro, non? Quero agradecer a xente que xa o leu e que fixo comentarios ben por privado ou, por exemplo, no caso de Manrique Fernández, que ten un blog que se chama O Meu Andel, que fixo referencia ao meu libro, quero agradecerlo desde aquí. Bueno, pois, os que non conozades o seu libro, Os Anxos Indecisos, pois que non vos lo perdades, porque é un libro moi bo tamén. Quero agradecer tamén a dúas persoas, bueno, a todos os que mercaron o libro, quero agradecerlle, que me fagan comentarios que son moi garimosos, non? Moncho Bouzas tamén me dixo que lle gustara moito, desde aquí. Pero hai dúas persoas que tuveron un detalle que me pareceu moi chulo, que é Bea González Alfaro e Juan Abalde, que son profesores do Bouza Brei e do IES Valdotea de Pontareas, respectivamente, e que son os encargados das bibliotecas dos colexios e que recomendaron o meu libro para a biblioteca, para que os nenos os lean, non? E pareceu un detalle moi chulo pola súa parte,
porque creo que os libros teñen que estar nas bibliotecas, porque nas librerías, por suposto, hai que mercalos, pero hai xente que a mellor, pois, e máis agora como estamos ca pandemia, pois que teñen que atender outras prioridades e non poden mercar os libros. Entonces é moi importante que estén nas bibliotecas. Parece un detalle moi chulo e quero agradecer, porque se tú fas aos nenos a ler desde pequeniños, pois no futuro van a ser lectores. Pois eso, hai que chegar ás crianzas a poesía, porque a poesía pois non se suele ler, menos así a edades tempranas. Pois eso, agradecerlle que tuveran o detalle de telos ali. Que saibades que tamén vai estar na Biblioteca de Ponteareas. Preguntábame Marta antes, que non estou respondendo aos comentarios, preguntábame Marta antes se hai unha data para asinar libros. En principio temos a presentación en vivo o 22 de abril, se o COVID nos deixa, e ali xa asinaremos libros. Que máis quería comentar? A lista, bueno, os que xa tedes os libros a ustedes, pero os que querades mercalo, podedelo mercar a través da mesma editorial, ou senón hai un listado de librerías que teño por aquí, que Aira das Letras en Allariz, Eixo en Ourense, Trama en Lugo, Suevia Berberania no Mas na Coruña, Suevia Berberania na Coruña, no Mas Pedreira e Lila en Compostela, Paz e Metáforo en Pontevedra, Versos e Cartabón en Vigo e Mil Follas en Ponteareas. Pero, bueno, supoño que a vosa librería de confianza, se yo decides, pois que vos lo pides sin ningún problema, non? E, bueno, se xa queredes tirar a casa pola ventana e mercar tamén o do fillo, pois creo que nalgúnas, por exemplo, en Cartabón, en Aira das Letras, sei fixo que está, pero non sei se están algunhas máis. Que máis quería comentar? Bueno, non sei, a ver se podo comentar algunha pregunta máis por aquí. Non sei se tedes algún problema cos libros, eu creo que está funcionando bastante ben, a xente que os pediu creo que lle están chegando en tempo e forma. Que máis? Bueno, iballe dedicar un poema a miña filla, pero con isto de emoción e todo foiseme. Hai un poema do libro que é o que lle dá título ao libro, que lle gusta moito a Fanny, pois quería yo dedicar a ela e mandarlle un bico desde aquí, que nos está mirando xa dixo antes, dos Países Baixos, en Harlem. Este vai para ti, cariño. No parque unha nena xoga cun globo, percorreo ca frescura da inocencia. Nun intre, un estalo remata cun engurrado bulto no chan, pendurado dun feble fío a súa man. A súa cara amosa o debuxo da perda. Na antesala da bagua, non estamos preparados para medrar. Vamos a ver. Presentación internacional, iso como me gusta, iso, Brasil, Argentina, Euskadi, Holanda. Ojalá nos miraran, é a nosa lingua. Que quero, quería falar do tema de como estamos aquí, que os nosos creadores, ou as cantidades de libros que están salindo agora, incluso en pandemia, que a nosa literatura goza de moi boa saúde. Aí temos 2 premios nacionais que, bueno, pois, Felicidade de Olga Novo e Albacid Atlas. Temos o mellor poema do mundo escrito en lingua galega de Emma Pedreira, 2019, que está aquí tamén recollido en Antídoto, outro poemario precioso. Agora acaban de dar o premio internacional ao mellor poema do mundo, e ainda que está escrito en lengua castelá, é tamén para unha galega, para unha moza de Ferrol que se chama, non me queden ainda moi ben co nome, teño por aquí anotado, chámase Alicia, chámase La Tierra de los Fracasados, de Alicia Louzao. Ollo, que temos canteira, temos que seguir levando a poesía ás rúas,
porque donde de verdad se fai canteira para que os nenos a disfruten. Nos cando facemos recitais con versos de area, na última parte facemos micro aberto, e os nenos, o sea, a xente nova implícase moitísimo, e cos móviles, que non levan poemiña no móvil para ler, ainda que non sea seu, ainda que sea de outra persoa, non? Pero a xente implícase. Nós tuvemos a sorte de participar este fin de semana, concretamente onte, fomos a un instituto, ao Auditorio das Neves, a facer unha especie de obra de teatro, non? Que se titula Elas, que levamos Pilar Alonso, a Hortensia Bautista e eu, que chegamos ali, e de mando IES, como se chama? Estou me liando. Bueno, non me acordo como se chama o instituto, pero ben, nas Neves, non? Os respetuosos que foron os nenos ca nosa actuación, ali todos caladiños e todos pendientes de nós, bueno, gustounos un montón. Entonces hai que implicar a xente, a rapazada, facerlle cousas nos institutos, achegarlle a poesía ali. Este ano temos unha ocasión moi boa para facelo, porque temos o Día das Letras Galegas de Xela Arias, que morreu moi nova, pero deixou un legado importantísimo. E despois do ano pasado, o ano das Letras Galegas, que iba dedicado a Carballo Calero, que foi tan descafeinado, este ano temos unha ocasión de resarcirnos con Xela, e podemos facer multitud de cousas para visualizar a súa poesía e para chegar a poesía aos nenos. Bueno, pois vamos chegar ao final, porque hai que ir a cear. Últimos 2 poemas. Vou usar que teño un guitarrista na casa, vaime facer aquí un puntiño. Non, empeza ti. Esa gana de fusir nas ás do vento, cantando alalás como un pasariño ledo, faime sentir o aroma doce das palabras, onde morre a tristura aducida polas notas musicais. Esa gana de beber ata o último alento da beleza, como unha abella que liba as cores seductoras que roldan o poema. Aterro no teu sorriso ensimismado, xogando a bicarte, a bailar no teu desconcerto. Por que estivemos tanto tempo varados na estación de inverno? Agora ris moito como un neno agarrado a un papaventos. No meu soño ti escachas coa risa, mentres a neve derrétese nos teus ollos, e eu levo no colo a promesa do sol deste novo amencer. Plantarei rosas de todas as cores no meu eido. Beberei o seu arrecendo nas mañás de néboa mesta. Respiro na certeza de que algún día, dende a miña xanela, mirarei o mar. Así remata o meu poemario. Gracias, Alex. Bueno, agardo que vos gustara. Sinto haberme posto nerviosa. Bueno, emocionarme como mencionei. Moitas grazas por estar aí. Eso, vémonos nas rúas, medra poesía de base. Eso, gracias. Boa noite, tamén me despido. Foi un placer estar aquí apoiando no que pude. E iso, xa sabedes, se queredes mercar o libro, agasallarlo a alguén ou así, pois podedes. E o disco tamén. E que sepades que regalar libros sempre é unha aposta segura. Moitas gracias a todos. Boa noite.